Ola, eu son Marina Eu son Raquel. e imos contarvos un conto con contos. Esta é a historia de Escarlatina. Unha nena a que lle gustaba moito ir á escola. Tiña moitos amigos e amigas, como Marcos, o neno que xa non tiña medo. Marcos era fillo dun rei que sempre andaba enfadado. Alex, un neno que marchara da escola, un amigo inolvidable. Todos xuntos formaban a banda dos cueiros. Aínda que Escarlatina fora a nena máis pequena da súa clase, Axudaba a moitos nenos e nenas para que non se sentiran sós. imaginaban xuntos un viaxe á illa deserta co capitán Carabrote. E tamén que irían con Charlie a vivir a súa fábrica de chocolate. Escarlatina estaba encantada con todo o que facían, pois non quería ser unha aburrida princesa rosa. Eran nenos e nenas moi curiosos e curiosas. Facíanse moitas preguntas. Un día preguntáronse: de que cor é un bico? Disfrazábanse, pintaban a cara e cando saían ao recreo berraban. ¡Vivan as ullas de cores! Bueno, pois esperamos, Raquel e mais eu, que vos gostara moito o conto. Un bico moi grande dende Nigrán.